Un libro instante. Un podcast de Espazo Aberto. Hoxe, Morgana en Esmelle, de Begoña Camaño. O meu nome é Morgana. Morgana de Cornualles, Morgana de Titanxel, Morgana de Avalon, Morgana de Camelot. Morgana, a filla de Garloá, a irmá do rei, a sabia, a druida, a meiga, a fada, a bruxa, a puta. Felipe, servidor de Merlín e Xenebra, abre a historia nun día de choiva, cando ve pola ventá unha figura de pelo negro que resulta ser Morgana. A súa chegada non é ben recibida por Xenebra, pero sí por Merlín. Morgana é filla de Ingraine e do señor de Cornualles, en Tintaxel. Morgana ilusionárase coa volta do seu pai, pero este ignorouna para falar coa súa nai, Igraine. Tras ese encontro, Igraine quedou embarazada, mais isto non é posible. O señor de Cornualles estaba na guerra, polo que o fillo non podía ser seu. Mais tarde apareceu Merlín e Uther de Pendragón, quen derrotara ao señor de Cornualles e reclamaba que o fillo é seu. Naceu así Arthur. Dende entón, Igraine queda trastornada ao saber que Uther é o pai, e Morgana convértese na única que coida dela. En Avalon, illa de consellos de sabios, cando Arthur vai cumprir 7 anos, Merlín reclama o seu cuidado. Ao saber a nova, Viviana, druida e irmá de Igraine, viaxa a Tintaxel para axudar a súa irmá e, ao chegar ao castelo, a abraza sen atender a nada máis. En Miranda, Merlín ordena a Felipe de Amancia que pase todo o día con Morgana e que evite que coincida con Xenebra, pedindo tamén paciencia cos cambios de humor da raíña pola súa presenza. Felipe cumpre, aínda que se sente incómodo polas preguntas de Morgana sobre Merlín. Pola noite, tras un despiste de Felipe, Morgana e Xenebra coñécense. En Tintaxel discútese o futuro de Arthur. Viviana intenta convencer a Igraine de levalo a Avalon, pero esta sospeita que non lle conta toda a verdade e négase a decidir polo seu fillo. Viviana fala entón con Arthur, que queda impresionado e finalmente Merlín gaña a súa confianza ao revelarlle que será rei de Bretaña. Despois, Merlín e Viviana lembran o pasado mentras intentan impoñer cada un o seu plan para o futuro de Arthur e de Bretaña. Morgana ten sempre presente a súa vida en Camelot e decátase de que, por ser muller, ten moi pouca liberdade. A relación co seu irmán Arthur volvese máis tensa. Ela sente que na corte as mulleres deben obedecer sen protestar. Pouco a pouco, Morgana chégase máis a Xenebra e descobre que ela tamén se sente atrapada e presionada polo seu papel de raíña. As dúas comparten medos e preocupacións e comezan a apoiarse mutuamente. Ao mesmo tempo, Morgana reflexiona sobre quen é realmente, sobre a súa maxia e sobre como outros contaron a súa historia facendo aparecer a mala, sen ser certo. Isto provoca máis tensión con Merlín, que representa o poder e as normas impostas polos homes. Morgana comeza a sentirse preparada para defender a súa propia voz e demostrar que non é a vilá que contan. Ao final deste tramo, toma máis control da súa vida, fortalece a súa relación con Xenebra e outras mulleres, e prepárase para cambiar a imaxe que sempre deron dela. Son todas e non son ningunha, que en cada unha desas Morganas e de tantas outras, como poidades imaginar, hai parte da miña esencia, pero que eu son máis, moito máis do que a súa suma ou o seu conxunto. Despois de casar, Arthur entristece ao decatarse de que Xenebra ama a outro home. Faise moi cómplice de Morgana, que o coida cando enferma. Cando parece recuperado, a corte sorpréndeos xunto e Merlín culpa só a Morgana, que é expulsada de Camelot, deixando a Arthur destrozado e o reino cambiado. Máis tarde, Merlín recibe unha mensaxe de Baradan e decide ir velo. Como Xenebra está enferma, Morgana debía acompañalo, pero finse torcer o nocello e vai Felipe con el. Ao regresar a Miranda, atopa a Xenebra e Morgana xuntas e reconciliadas. Deciden comenzar unha nova historia que conte a verdadeira vida de Xenebra. Merlín queda intrigado, pero Morgana garda silencio. Merlín confesa sentirse culpable polo seu pasado e admite que manipulou a vida de Xenebra. Fixo que nacese muller, que non tivese máis fillos e educouna para ser a esposa perfecta de Arthur, provocando o seu matrimonio infeliz e o amor por Lancelot. Tras a caída de Camelot, levouna a Esmelle para darlle unha vida tranquila, pero a chegada de Morgana fai renacer a súa culpa.
Morgana lembra a súa infancia e a manipulación de Merlín. Aínda que quiso odiar a Arthur, acaba sendo a súa compañeira máis íntima e teñen unha noite xuntos que ao ser descuberta destrúe Camelot. Arthur non a defende e o seu fillo Mordred mata a Arthur, deixando a Morgana soa e chea de culpa. Finalmente vai a Esmelle, enfróntase a Merlín, recoñece a súa responsabilidade e acepta que ningún dos dous tiña dereito a xogar co destino dos demais, marchando consciente do peso da súa historia. Eu son Morgana, e esta é a miña historia. Contada por min mesma, coa miña voz. A única historia en que me vexo e en que me recoñezo, por máis que haxa quen lembre doutro modo os feitos. Morgana era tradicionalmente representada como malvada, manipuladora ou feiticeira perigosa. Begoña Camaño cambia esa visión e dalle unha voz propia. Morgana deixa de ser un antagonista principal na materia de Bretaña para converterse nunha muller consciente e humana. A autora cambia personaxes femininos que foron contados só por homes e dá a súa versión dos feitos. Morgana pasa a ser a protagonista da narración, non un personaxe secundario de outros relatos xeralmente centrados en héroes masculinos, o que reivindica e simboliza o dereito ás mulleres a contar a súa propia historia. Quero ser honesta co meu público. Isto é o que hai. A miña maneira de ver o mundo é a dunha persoa galega e feminista. Non podería ser outra. Tentalo sería unha farsa. Non só non me asusta que me etiqueten, senón que xa o anuncio para que quen se achegue a miña obra saiba con que se vai a topar. Begoña Camaño naceu en Vigo o 14 de outubro de 1964. Durante a súa infancia, a que pasou no Calvario, en Vigo, estudou e desenvolveu o seu interese pola lectura e a cultura galega. Cando rematou a secundaria, ingresou á Escola Universitaria CEU, da cal se gradúa en Maxisterio. Comezou a traballar como xornalista no 1989. Viviu en Santiago de Compostela, onde traballou durante moitos anos na Radio Galega. Como todos sabedes, ademais de xornalista, tamén foi escritora. Publicou novelas como Circe ou O parecer del azul, publicada no 2009, e Morgana en Esmelle no 2012, ambas publicadas na editorial Galaxia. Morgana en Esmelle foi recibidora do premio Ángel Casal, o mellor libro de ficción 2012, premio da crítica de narrativa galega da Asociación Española de Críticos Literarios de 2012 e o premio Losada Diéguez da Creación Literaria 2013. Con só 2 novelas publicadas, Begoña Camaño ocupou un importante lugar na literatura galega. Nos últimos tempos preparaba unha terceira novela con outra muller como protagonista, Xerezade, ademais do proxecto de novelar a vida da súa bisavoa. Eu levo xa tanto vivido, tanto aprendido, tanto amado e tanto amor recibido que non podo dicir que a miña morte sexa injusta. Indesexada, sí, como a todas. Que me encantaría vivir outros 47 anos tamén. Sempre temos apego á vida, sobre todo porque sabemos que, pese aos seus 1000 amargores, a vida sempre compensa. Este ano 2026 vanselle dedicar as letras galegas a Begoña Camaño. Isto foi decidido pola institución da Real Academia Galega no pleno ordinario, o 25 de xullo de 2025, no que tamén se valoraron candidatos como Antón Tobar, Miguel González Garcés e Enrique Labrata Pose. A súa proposta foi feita por Ana Romaní, a que formaba parte de Muacom, sendo compañeira de Begoña, Marilar Alexandre, María López Sandes e entre outras. Begoña foi escollida para ser homenaxeada dada a súa implicación social, mirada feminista e aposta pola cultura e lingua galega. Esta elección fai a Begoña a 7ª muller homenaxeada nas letras galegas. A homenaxeada permítenos achegarnos aos seus textos, que integran un gran compromiso social xunto coa súa mirada crítica e feminista. Un libro instante. Un podcast de Espazo Aberto. Espazo Aberto. O fío que nos une a través da palabra.